los casos. Bueno, presenta documentación y mostrar un problema. Xa che dixen que non teño por que darche nada. Se tes algo que falar comigo, diríxete ao meu abogado. Non me deixo opción. A decisión é súa. Vou no pillar. E a caída vai ser moi ruidosa. Non sei onde me xicando, pero entre fusco e lusco estarei taqui agardando. Dime por que, dime como, dime donde, dime... Vim, canto vim a mensaxe, supoño que habrá novidades no caso do alcalde. Que descubriches? Podemos ter un fío por onde tirar. Necesito que fales co teu contrato do concello. A ver se os permisos que presentan teñen alguna anomalía. Xa che contarei o resto. A ver, xa sei que che prometín acabar con isto, pero non consigo atopar nada contra ele. Sei que hai algo. Sabes que ese non é o problema. Agora, un día destes vou me cansar de esperar. Podo explicar isto? Podo explicar, xo. Quero que nos firmen xa, senón teremos que mirar o doutro xa. Todo o mundo viu que o primo estaba adulterado, e o aí non pode facer nada.